Ola, que tal a todos e a todas? Un saúdo dende aquí, dende Radio Leiros, e damosles a benvida unha semana máis a este espazo que dedicamos ao mundo do libro, ao mundo dos libros, a este Todo está nos libros, a esta cita semanal que mantemos coa rede de bibliotecas públicas do Concello de Oleiros. Hoxe acompáñanos Luz Corral, Mariluz Corral, que é a bibliotecaria municipal. Mariluz, que tal? Benvida. Hola, bos días. Imos a lo logo como cada semana con esas recomendacións que facemos cada semana, cada venres, pois unha recomendación para a xente máis cativa, para os máis pequenos, e outra para adultos. Como sempre, comezamos polos pequeniños, se che parece. Pois ben, pois hoxe para nenos e nenas, pero tamén para todas as idades, recomendo un libro que se titula O miño vestido de gris e outros contos, escrito por Fernando Alonso, ilustrado por Ulises Wenzel e publicado na editorial Calandraca. Fernando Alonso é un Que dos non ten nada que ver, supoño, co piloto de carreira de Fórmula 1, non? No, para nada, non ten nada que ver. Fernando Alonso naceu en Burgos, xa que me comentas eso, pois xa che digo que é de Burgos, no ano 1941, é un dos escritores máis relevantes da literatura infantil española, tamén gestor de actividades culturais, documentalista de televisión, foi Premio Lazarillo en 1977, Premio Mundial de Literatura José Martí en 1997 polo conxunto da súa obra, e el dinos que di textualmente, deseo que mis libros ayuden a los lectores a abrir su mirada, despierten sus sentimientos y sus emociones, les inciten a ejercer la libertad de pensamiento y les ayuden a pensar que no están solos. Este é Fernando Alonso. E Ulises Wenzel foi un dos ilustradores e tamén pintor español pois máis destacado. El naceu en Madrid no ano 1941, pero xa morreu no ano 2011. Foi Premio Nacional de Ilustración, Premio Lazarillo de Ilustración, Premio Serrador en España. E este libro, O miño vestido de gris, e outros contos, porque son 8 contos, é unha reedición dunha obra clásica da literatura infantil española. É unha obra fundacional e de referencia obrigada na literatura infantil, editada por primeira vez no ano 1978, e reeditada pola editorial Calandraca nunha moi boa edición, no ano 2014, non? É dicir que é bastante reciente, e conserva todo o seu encanto e vixencia, porque ademais conservaron as ilustracións orixinais, as de Ulises Wenzel. Pois son 8 relatos nos que os personaxes nos comunican as súas inquietudes e anhelos, reflexionan sobre a utilidade da beleza oculta en determinados obxetos, sobre a busca da felicidade e a súa conquista gracias ao esforzo colectivo, e desexan, sobre todo isto, desexan cambiar a realidade que os rodea para facer un mundo mellor. O primeiro relato, que é o que dá título ao libro, O miño vestido de gris. Claro, fálanos dun home que sempre ia vestido de gris, levantábase, vestíase co seu traxe gris para ir á oficina, pero este home era solamente gris por fora. No seu interior tiña todas as cores do arco da vella, soñaba con ser cantante de ópera, levar traxes de cor vermella, azul, amarela, todas as cores que nos poidamos imaginar. O segundo libro é o Barco de Chumbo, no que nos presenta un home que sabía facer moitas cousas coas mans, figuras de papel, bonecos de trapo, e un día atopou un trozo de chumbo e ocurríuselle facer un fermoso barco. Pero que pasa con ese barco? Que era de chumbo, Que era de chumbo. Entonces, para saber exactamente o que pasa, os nenos teñen que ler o relato. O terceiro titúlase As árbores de pedra, que nos achega a un extraño mundo no que todo era de pedra, as flores, os ríos, os homes, pero os nenos estaban tristes porque non tiñan árbores. O cuarto é O vello reloxo, que nos mostra o que fixo un neno chamado Ramón cando subiu ao faiado e atopou o vello reloxo do avó.
O quinto é o barco na botella, que nos indica o feliz que era un barco que vivía no interior dunha botella porque cría que naquela botella estaba todo o mundo estaba encerrado nesa botella. O sexto é o guardián da torre, que nos comenta como nunha cidade había un barrio tan fermoso que destacaba entre todos os demais, e os veciños estaban moi orgullosos porque o construíran coas súas propias mans. O sétimo é o espantallo e o bailarín, que nos presenta un espantallo que tiña un xesto triste e desvalido, porque non lle gustaba nada o seu traballo de espantar os paxaros do campo de trigo, ata que un día chegou por ali un bailarín a ver que aconteceu. E o octavo, que é o último, titúlase A paxariña de papel, que nos fala dun neno que lle pide a seu pai de agasallo polo seu aniversario que lle faga unha paxariña de papel. O que acontece en todos estes 8 relatos, os nenos e nenas que nos escoiten, si queren sabelo, teñen que acercarse a algunha das bibliotecas, vir por o libro e leválo para saber o que pasa despois, porque pasan moitas aventuras e moi interesantes. Eu poidolles decir que son os relatos excelentes, que son curtos, porque o total do libro son 78 páxinas, así que cada relato non pasa das 10 páxinas, e que nos falan de amor, que nos falan de tenrura, de solidariedade, de xustiza, de democracia, de liberdade, que se poden ler separadamente porque son independentes, así que poden coller un, ir á playa, lelo ali, despois vir para casa, pola tarde descansan ou van ao parque e despois leen outro, en calquera momento que lles apetece poden ler un relato. E decirlles que estamos ante uns fermosos textos xunto cunhas sinxelas pero ao mesmo tempo excelentes ilustracións que fan deste libro unha obra de gran calidade que recomendamos para todas as idades a partir de 7 anos de idade, decir, desde 7 a 100 anos, porque tanto lle van a gustar a un neno ou a unha nena como a unha persona maior. O sea, que pode ser un libro que pode ser, en fin, que se pode disfrutar casi en familia, ¿no? Sí, totalmente. Además que sería maravilloso, por exemplo, que o lera co pai e a nai que foran comentando porque, porque o miño vestido de gris actúa así, ou por que lle pasa ao barco de chumbo, etcétera, ¿no? E decirvos tamén que na Biblioteca Rialeda témolo en galego, temos esta edición da que estou falando de Calandraca, e nas bibliotecas de Santa Cruz, de Dorneda, de Mera e de Nós, témolo en castelán, publicado pola editorial Alfaguara, entonces sería El hombrecito vestido de gris e outros cuentos, pero é o mismo libro, en distinto idioma, pero é o mismo libro. Perfecto. Bueno, pois decía recomendado a partir de 7 anos de idade. Sí, a partir de 7 anos. A partir de aí, pois, bueno, para todo o mundo que o queira disfrutar, non? O homiño vestido de gris e outros contos, é o título, e o autor Fernando Alonso. Fernando Alonso, sí. Moi ben, esta sería a recomendación para os máis cativos. Logo, para os adultos, cal é a obra que nos trae esta semana? Pois titúlase El informe de Brodeck. Está escrito por Philippe Claudel e publicado na editorial Salamandra. Philippe Claudel é un escritor francés, foi profesor de antropoloxía cultural na Universidade de Nancy, e outras obras que temos del nas bibliotecas de Oleiros son Almas grises, que foi premio Renaudot, A neta do señor Lin, que o hai en galego e en castelán, Aromas, e, por exemplo, na Biblioteca Rialeda tamén temos a película Hace mucho que te quiero, daquel é director e guionista. El informe de Brodeck recibiu o premio Goncourt des Listes 2007, outorgado polos estudantes de ensinanza secundaria e preuniversitaria de Francia, e fálanos de unha pequena localidade illada nas montañas e de que fai un ano que acabou a guerra e un asasinato rompe a tranquilidade desa localidade. O único estranxeiro que vivía na zona ao que chamaban de Anderer, que significa o outro en alemán, desapareceu. E todos os homes da localidade confésanse autores desa desaparición. Os veciños,
encárganlle a Brodek. Brodek é un supervivente dos campos de concentración da Segunda Guerra Mundial e ademais non é propio desa localidade, el veu doutro lugar, do mesmo país, pero doutro lugar. Entonces encárganlle a el que faga o informe do que aconteceu. El, Brodek, xa nos di na primeira páxina que non tivo nada que ver, pero como non quería acabar como outro, non se atreveu a negarse. Os veciños alegan que el sabe escribir, que coñece as palabras e sabe como utilizalas, así que parten de que a el creeránlle, e ademais el ten unha máquina de escribir. El di, pero si é bella esa máquina, pensa, pero non se atreva a opoñerse. Eles están convencidos de que non actuaron mal e queren un informe que conleve comprensión e perdón. Empeza a preguntar e as testemunhas reconstrúen a vida do outro, pero tamén removen o pasado. Brodek vai redactando o informe e ao mesmo tempo tamén unha crónica personal del, a súa chegada, a súa vida ali, a deportación, o campo de concentración, medo. Debido a que descobre algo que non só afecta ao outro, senón tamén a él e a súa familia. Pensaba que sabía todo, pero non era así. Os seus 2 anos no campo de concentración impedironlle estar enterado. Nese lugar, cerrado entre montañas, temos principalmente 2 personaxes de fora. Un que é sumiso e intenta adaptarse para non molestar, e o outro que mostra a súa diferencia e a súa independencia, e ao mesmo tempo cos seus dibuxos di como son os habitantes do pobo, polo tanto, fai que estes o odien. Estamos ante unha novela intriga, unha obra inquietante, na que domina a imprecisión, non nos di exactamente onde é, a época que é, que nos fala da desconfianza hacia o outro, hacia o diferente, hacia o que ven de fora, e tamén de venganza e de silencios, pero ao mesmo tempo tamén de perdón. É unha obra moi interesante, xa digo, inquietante, fai pensar, que temos na Biblioteca Rialeda e que recomendamos para mozos e mozas, adultos e adultas, e seguro que van a pasar un bo fin de semana, así un pouco inquietos, un pouco angustiados, pero unha obra moi interesante, el informe de Brodek de Philippe Claudel. Bueno, a verdade é que ten boa pinta, así polo que comentas. Esta sería, por tanto, a recomendación para adultos. Sí. En fin, aparte de todo eso, pues hai milleiros de libros nas bibliotecas de Oleiros donde escoller, en fin, obras como estas das que acabamos de falar ou calquera outra que lle poida interesar aos lectores e lectoras, non? Sí, esta é de así inquietante, de intriga, pero tamén hai outras pois de amor, de misterio, de aventuras, todo tipo, e por suposto de coñecementos. Ahora estamos falando de obras literarias, infantís e de adultos, pero hai todo tipo de obras de coñecementos, de botánica, de zooloxía, de medicina, de deportes, etcétera. É dicir, os libros son tan variados como a vida humana e todo o que lles interese, pois están nos libros. Entonces poden acercarse a algunha das nosas bibliotecas e buscar e levar o que en préstamo os que lles gusten ou apeteza ler. Claro, e ademais en calquera formato tamén, non? Porque pois sí, tamén entramos no mundo do libro electrónico, verdad? Pois sí, temos en total 10 libros electrónicos que teñen miles de libros, e hai 3 na Biblioteca Rialeda e hai un en cada unha das outras bibliotecas que se prestan para casa. Aparte deso tamén temos moitas películas, tamén bastantes documentais que se prestan e discos. E ademais pois hai revistas e xornais, por suposto. Bueno, e agora que acabamos, bueno, iba a dicir acabamos o verán, ainda non tampouco, pero entramos xa no mes de agosto, tamén hai novos horarios nas bibliotecas, non?
Pois sí, a Biblioteca Central Rialeda sigue aberta desde as 8:15 da mañán e está hasta as 9:15 da noite, decir, ininterrumpidamente, de luns a venres, sin pechar ao mediodía, así que é un horario bastante amplio para que veñan aquí. A de Santa Cruz está de luns a venres pola mañá de 9:30 a 1:30 e pola tarde de 5 a 8. Despois, a de Mera e a de Dorneda, que están abertas pola mañán, a de Mera de 10 a 2, do 1 ao 6 de setembro, e despois a partir do 7 de setembro xa pola tarde, de 4 a 8, e a de Dorneda está aberta pola mañán do 1 ao 15, de 10:30 a 2, os luns, e os de martes a venres de 10 a 2. E a de Oleiros está aberta hasta o 15 de setembro de luns a venres das 8:15 ás 2. E a de Nós xa abre pola tarde, os luns de 4:30 a 8 e de martes a venres de 4 a 8. E a de Lorbé abrirá pola mañán a partir do 7. A partir do 7 de setembro abrirá pola mañán. Xoves que ven. Sí, abrirá pola mañán de 10:30 a 2 os luns e de martes a venres de 10 a 2. Pois este horario, e bueno, eu creo que é unha oferta bastante amplia, poden vir a calquera das bibliotecas, o carné sirve para todas, e como decimos, pois poden levar en préstamo libros, DVDs ou CDs, é dicir, películas ou documentais e discos. Moi ben, Mariluz, pois nada, como sempre un placer. Moitísimas grazas polas recomendacións, tamén pola información dos horarios das bibliotecas, e hasta a próxima. Vale, pois gracias a vos. Hasta logo. Hasta logo.